Atención aí a Felipe. Atención a Felipe. Piques estivo de recoller ese esférico. Reclamaba ese posible penalti despois de que fora derrubado. E atención agora. Atención porque lles falamos. Estamos a falar de Extremadura Hernández, o peor colexiado que puiden ver eu nesta terceira división. Xa nos arbitraron un partido que non me acorda cal foi. Foran 8 homes amonestados do Cerceda. Agora tamén é amonestado Felipe. Son 3 homes amonestados. Felipe que para a próxima xornada se perderá o próximo partido. Continuamos co encontro de 18 minutos deste... subiu falta. O balón que se vai de Mauro. Atención a Christopher, que é a segunda carxeta que lle vai sacar o colexiado este, que se ten que ir expulsado. Agora sí, a polémico roxo, minuto 44 de partido. Pide cambio Cerceda. Christopher, que ten que abandonar o terreo de xogo, pide troco Cerceda, a ver quen vai entrar. Estamos xa no minuto 45 de partido. Do partido, Óscar. Bueno, foi un partido bastante trabado, os dous equipos, bueno, eles moveron ben a pelota, nos tiñamos unha idea de xogo porque nos faltaba xente, faltábamos medios centros e tivemos que remodelar o medio do campo con xente máis atacante, pero bueno, ao final o resultado é o que vale, e sumamos 3 puntos e seguimos aí de primeiros. Óscar, que sigue titular invicto nestas últimas xornadas, eso é importante para ti, Óscar? Sí, a verdade é que sí, o míster está apostando bastante por min e bueno, eu intento facer o mellor posible para o equipo, para todos, para que a xente este contenta comigo e bueno, mirar para adiante. Areas na 10ª posición, na 11º Negreira con 32, 12º Bergantiños con 31 e 13º Céltica con 29 puntos. Un remellero de equipos que están cos menos puntos: 14º Santa Comba, 15º Rápido de Bouzas, 16º Lalín. Atención agora que pode marcar. E está o primeiro tanto do equipo. Gol, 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 gol. Gol, créome que de Óscar La Magia. Aí está Diego Franqueira buscando o apoio de Xaco. En faltas de penalti. Ese penalti co colexiado non o subiu de Rubén a Diego Franqueira. Polémica novamente no roxo. Balón que se vai a córner. Tomamos nota da xogada no minuto 17.